Damos comezo entonces a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do 26 de novembro de 2019. Disculpar antes de nada a falta de asistencia de Elena e de Iago, de Elena Suárez e do Concello de Mocidade, porque por unha cuestión de viaxe non poden estar aquí, e de Carmen, que se incorporará ahora unha vez iniciado o pleno. O punto número 1, a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior correspondente á sesión celebrada o día 22 do 10 de 2019. Alguna cuestión respecto a acta, Partido Popular? Aprobase entonces por unanimidade acta. Por unanimidade. O punto número 2, resolucións adoptadas por a alcaldía dentro da última sesión. Dar conta, como sempre, de que están a disposición dos grupos municipais as resolucións adoptadas dentro da última sesión. Punto número 3, medidas de apoio financiero ás entidades locais aprobadas por acordo da Comisión Delegada do Goberno para Asuntos Económicos. Como se explicou xa na Comisión de Facenda, a proposta que traemos a este pleno, visto que no anterior pleno se aprobou a medida número 3, que o que facía era unha agrupación dos préstamos que tiñan suscritos ao Concello, en aquel caso, en aquel momento, en la Caixa e no Banco Santander, e, por lo tanto, pasar a collerse esta medida 3, pasaban a convertirse en unha agrupación de préstamos, e, por lo tanto, as condicións que estaban fixadas tamén en esa medida número 3, publicouse posteriormente despois outra medida por parte do Ministerio, a medida número 5, que permite a posibilidade de que ese préstamo xa agrupado, como se fixo no anterior pleno, que pasara a prorrogarse o período de amortización en 10 anos contados a partir da finalización da amortización do préstamo inicial e, por tanto, desa agrupación. A nós, como grupo de goberno, nos parece que é unha medida positiva para o Concello de Allariz, posto que permite, en lugar de facer unha amortización únicamente en 3 anos, como sería o que sucedería unha vez rematados os períodos de carencia, xa non hai de carencia que se contemplaba na medida número 3, pois ter 10 anos máis para poder sufragar ese préstamo e, por tanto, unhas condicións máis ventaxosas, tanto no que ten que ver cos intereses como no que ten que ver co plazo de amortización e, por tanto, a proposta do Grupo de Goberno é apoyarnos esta medida número 5 e remitir ao Ministerio en tempo e forma, en concreto é mañá, día 27, que remata ese prazo e, por tanto, remitir en tempo e forma a aprobación por parte do Concello da adhesión do Concello de Allariz a esta medida número 5. Por parte do Partido Popular? Nada máis, estamos na comisión, que o procedimento que hai que facer. Por parte do Partido Socialista? Sí, boas tardes a todas e a todos. Dentro do Grupo Municipal Socialista cuidamos que está ben, é positivo para as dedas que este Concello ten concello con diversas entidades de débito, pero o problema do ordenamento do Concello segue latente. Sen unha lousa que frega o crecemento de Allariz se presenten determinados servicios públicos. Logo que nos anunciamos que a nosa postura será así. Ben, por rematar xa con este punto e proceder á votación, eu creo que se hai algo no que se ten destacado o Concello de Allariz que leva anos cumplindo en tempo e forma cas amortizacións que se ten comprometido no préstamo e, por tanto, reducindo a súa débeda. E, por tanto, eu creo que se cumplimos todos os compromisos que adquirimos hasta ahora con todas as entidades financieras, non vamos a deixar de facelo agora e queremos que sí que é unha medida positiva para o Concello poder facelo de forma que sexa menos gravosa en cada orzamento e en cada exercicio e, por tanto, aumentándose o período. Sin máis cuestións para a nosa parte que añadir, sometemos a votación. Votos a favor da aprobación da medida número 5. Votos en contra, non existe. Abstencións. Partido Socialista. Pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista. Punto número 4. Expediente número 1 de modificación de créditos do Orzamento 2019 por transferencias de créditos entre aplicacións de distintas áreas de gasto. Deste punto tamén, deste asunto se deu conta na Comisión de Facenda e explicamos en que se nos requiriu máis detalle, por tanto,
procedemos tamén a dar esa información. Trátase neste punto de incrementar o capítulo 1, que ten que ver co personal, en 166.189 euros, que irán destinados, como decía, a pago de persoal e a pago de seguridade social, e que, con este incremento da dotación presupuestaria para este capítulo 1, nos permitirá completar todo o gasto de personal que se vai a realizar durante todo este exercicio que está en vigor, do exercicio de 2019 que está en vigor, porque de non facelo así, efectivamente non teníamos partida suficiente, con cuantía suficiente a que imputar estes gastos. É habitual que en todos os concellos haxa modificacións de créditos ao longo do exercicio. É verdade que sí que non é habitual que se dé polas circunstancias que se dá en este caso. En este exercicio tivemos que facer un axuste no que ten que ver co incremento salarial, porque cando se aprobou o orzamento fomos extremadamente prudentes, tal e como se nos indicou a hora de confeccionar o orzamento, e non preveímos, porque non había orzamentos tampouco do Estado en aquel momento, e non se sabía se iba a haber incremento salarial ou non. Por lo tanto, seguimos esas indicacións que se nos dictaban de prudencia, e tivemos que realizar ao longo do exercicio disminucións en diferentes partidas, unha vez que foi aprobado ese incremento do salario para toda a plantilla municipal, que foi aprobado no mes de xaneiro, xunto tamén o incremento do salario mínimo. Eso, ao final, supón no que ten que ver coa nosa plantilla municipal 82.545 euros no exercicio. Por tanto, sabíamos xa que íbamos a ter que facer unha dotación extraordinaria de 80.545 euros. O que sí que non preveíamos é que se nos deran as circunstancias de baixas de personal que se nos deron que se nos están dando en este ano. En concreto, ahora mismo temos 12 personas de baixa, e as que se lle sumaron hoxe mismo 2 personas máis tamén do Servicio de Axuda no Fogar. Destas 14 personas a día de hoxe que están en baixa, como dicía, de baixa, 2 máis que cando celebramos a comisión, 2 personas se corresponden á piscina, 8 persoas se corresponden á axuda no fogar, que con estas 2 xa son 10 personas, das 10 personas en plantilla, máis os sustitutos que temos contratados xa de axuda no fogar, máis 2 personas do servicio de limpeza. He coñecido tamén por esta corporación municipal que o Concello de Allariz complementa as baixas para que os traballadores do Concello cobren o 100% do salario a pesar de estar de baixa. Por lo tanto, iso significa que asumimos o coste dos traballadores interinos que están sustituindo os de baixa, máis a seguridade social dos que están de baixa, máis ese complemento que a empresa aporta para completar ese 100% do salario. E iso, por lo tanto, nos fai multiplicar, en este caso, as necesidades de tesorería, de partida orzamentaria para cubrir estas necesidades por ese importe de 166.000 euros. Eu anuncio xa que, como efectivamente é un dereito dos traballadores, efectivamente estar de baixa. É verdade que é unha circunstancia extraordinaria que nos ten dado en outros anos, e, por tanto, nos obliga tamén a facelo así. Tamén na Comisión de Facenda explicamos que, como xa veíamos ao longo do exercicio, que esta circunstancia se nos estaba dando, estamos falando de baixas de longa duración, que duran máis de un ano xa, algunhas delas, en algúns casos foron sustituídas, pero as persoas que pasaron a sustituir as persoas que están de baixa tamén levan un ano de baixa, por tanto, tamén son baixas de longa duración. Por tanto, xa, vendo esa previsión, fomos xa cautos agora de autorizar gastos en outras partidas e, por tanto, creando a forra aí para que nos posibilitara poder facer este expediente de modificación de créditos. Por iso, anunciamos que o voto do Grupo Municipal do BNG vai a ser favorable á aprobación deste expediente de modificación de créditos. Grupo Popular? Pois, entendido xa, como se falou outro día na comisión, a explicación de por que hai que facer esta modificación desta partida, o que seguimos incidindo é o mismo. Habrá que estudiar que o que ocorre neste servicio para ter esta cantidade de baixas, especialmente no servicio de axuda no fogar. Estudarse un tema de sobrecarga no traballo, ver, porque non é lógico ter 10 persoas de baixa xuntas en un momento dado. Efectivamente, son condicións extraordinarias,
a xente, se se pon de baixa, é porque non está ben, se ten todo o seu dereito, faltaría máis a ponerse de baixa, pero quizá requira que por parte da Consellería correspondente se faga unha valoración do tipo de traballo, das condicións de traballo que teñen e ver cual é realmente o foco do problema para ter tantas persoas de baixa nun mesmo servicio. O sea, algo que non é normal, nin habitual, que é extraordinario, non sei respecto ao que é o punto da orden do día, que é o expediente de modificación de créditos, é necesario facelo, non vamos a votar en contra, pero nos vamos a abster, porque, bueno, nos causa, xa lle comentei outro día na comisión, reserva e estañeza as circunstancias que se están producindo, nada máis. Por parte do Partido Socialista? Sí, por parte do Grupo Municipal Socialista interesa saber do programa PIMA dos 40.000 previstos deixan sen gastar 35.000. Cales son as razóns desta pare de inversión? Segundo, en gastos de promoción turística deixan sen investir 12.000. É porque fallou a programación inicial. Terceiro, o programa de participación cidadá deixa sen gastar 15.000. Como se explica esta numeración? Temos que mirar as previsións, hai unha disminución de 166.500 euros dos créditos inicialmente previstos. Fallaron as previsións a metade, polo que anunciamos que o noso voto será así. Ben, non é unha cuestión de que fallaran as previsións, sino que, como estaba dicindo, fomos xa precavidos e ao longo do exercicio hai actividades que pensábamos desenvolver, pois no que teñen que ver, bueno, pois con contratacións en eventos e demais que reducimos o gasto en algunhas desas, sin que nós creemos bueno, pues que disminuir a calidade dos eventos que se celebraron e demais, non? Pero si que tuvemos unha precaución de ir creando ese aforo precisamente para poder acometer esta circunstancia. En outros casos, como que ten que ver co PIMA, existe a posibilidade de solicitar unha prórroga para ese programa de 6 meses e, por tanto, decidimos tamén apoyarnos a eso e, por tanto, non facer o desembolso neste exercicio e ter remanente tamén aí en esa partida para poder acometer imprevistos como estes. Por tanto, bueno, no que ten que ver con esas actividades, pois efectivamente, que o que fixemos era o que estaba comentando, pois reducir algunhas das actividades que se fan, non dos eventos que se realizan, sino da programación dentro de cada un dos eventos que podía realizarse, por un exemplo, para poder crear esa forma. E iso, bueno, pois, é o que explica que xa, ao longo do desenvolvemento do exercicio e do ano, xa non decidíramos xa non dispor de algunhas desas de parte desas partidas para poder acometer esta situación que se nos dá. Sometemos entonces a votación, votos a favor, votos en contra, abstencións, apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e coa abstención do Grupo do Partido Popular e do Partido Socialista. Punto número 5, Orzamento Xeral 2020, aprobación inicial, si procede. No que ten que ver con este asunto, que foi dictaminado tamén, con este punto que foi dictaminado tamén por o Pleno, hai unhas consideracións iniciales que creo que é necesario facer. É importante, creo que resaltar que o Concello de Allariz presenta todos os anos o seu orzamento en tempo e forma, eso significa que son aprobados de maneira que o 1 de xaneiro de cada exercicio e para que se aproban os orzamentos estos entran en vigor e, por tanto, que non hai ninguna demora na aprobación dos orzamentos, da publicación e, por tanto, da entrada en vigor, que en este caso tamén, no que ten que ver as aprobacións dos orzamentos, igual que nos exercicios anteriores, conta cos informes favorables de Secretaría de Intervención e, por tanto, co cumprimento dos criterios de estabilidade orzamentaria e cumprimento da regla de gasto. Decir que o orzamento para 2020 do Concello de Allariz alcanza a cantidade de 6.353.862 euros. Si falamos xa do orzamento consolidado, esta cantidade ascende a 6.743.162 euros no capítulo de ingresos e 6.723.096 euros no capítulo de gastos. Para manter esta cantidade, como dixémolo tamén, e explicámoslo tamén na Comisión de Facenda,
batívose un criterio de extremada prudencia, porque se se miran os estados tanto de ingresos como de gastos, pode verse que o que está cuantificado e os ingresos previstos en todos e cada un desos capítulos están en relación directa, por un lado, coa liquidación do exercicio do 2018, o exercicio que está pechado a día de hoxe do 2018, e tamén está comprobado e cotexado tamén co estado de execución do orzamento 2019. En algúns casos, ademais, atendendo a ese criterio de extremada prudencia, ni siquiera se tiveron en conta estimacións que en realidade podíamos ter feito dos cálculos que fai o propio Ministerio na transferencia de tributos do Estado ao Concello de Allariz na atención ao incremento de población e demais. Sin embargo, pode verse que nos mantivemos o mismo ingreso e non computamos incrementos no que teñen que ver con esas transferencias, ni computamos ingresos, por exemplo, no que ten que ver ca recaudación, neste caso, de tasas ou impostos municipales, unha vez firmado o convenio coa Trigue, que posibilitaría que posiblemente incrementemos a recaudación en executiva desos tributos e desas tasas municipales. Pode verse tamén en este estado de ingresos que tampouco están computadas subvencións que ainda que se recibiron no exercicio 2019 ou que se confirmaron, que non estén cobradas a día de hoxe no exercicio 2019, non teñan sido, en algúns casos, habituais a súa concesión e, por tanto, tamén atendendo ese criterio de extremada prudencia, só foron computadas aquelas subvencións que se distribuyen e se reparten con un menor grado de discrecionalidade e que, por tanto, que o Concello de Allariz a recibe en todos os exercicios e que así que nos permite facer un cálculo máis exacto dos ingresos que o Concello pode ter. Pode comprobarse tamén que non hai previsto ingresos de concesións municipais, como pode suceder en outros exercicios con concesións de hostelería, e, por tanto, non hai ninguna estimación con respecto a ese capítulo, e que, como tampouco hai, non foron aprobadas ningún incremento no que ten que ver coas tasas e cos impostos, pois entonces tampouco experimenta nas partidas que figuran aquí ninguna variación con respecto ao exercicio anterior. As únicas variacións que experimentan no que teñen que ver con tasas e con impostos son a baixa porque do estado de execución do orzamento 2019 en algunhas devolucións, é dicir, en algúns recoñecementos que se fixeron en algún recibo de imposto de vehículos, de lixo e en algún IBI que foron recoñecidas esas baixas, pois se computou tamén esa baixa en este exercicio 2019, a pesar de que en realidad tamén se poderían ter feito estimacións de que pode haber altas en estes capítulos. Pero, como decía, para atender a esa prudencia no que ten que ver cos ingresos e cos gastos, decidimos facelo así. No que ten que ver cos gastos, eu creo que é importante detallar tamén en que nos vamos a gastar, entonces, en este exercicio 2020, esos 6.353.000 euros, pois van a ter que ver no que ten que ver coa seguridade e co orden público, 161.000 euros en policía local, no que ten que ver con obras e urbanismo, 534.566 euros, e que teñen que ver co mantemento do persoal da oficina de urbanismo, co personal das brigadas, os traballos de mantemento que se fan tamén con cargo a este personal, e comarcándose ademais como objetivos de rematar a revisión do plan especial do casco histórico neste exercicio 2020, de manter, como decía, as obras e mantementos que se fan coa nosa propia brigada e a xestión urbanística no que ten que ver, sobre todo, cas áreas de reparto que estamos intentando facer unha xestión pública aí, presentaremos tamén desas áreas de reparto. No que ten que ver cos servicios de abastecemento de auga potable, aparece o ingreso e aparece o gasto de 598.000 euros que teñen que ver con ese servicio de auga. En medio ambiente, a cantidade total ascende a 949.000 euros e ten que ver isto co servicio de recollida de lixo, ten que ver con ese tratamento de residuos que se fai tanto a través do programa RED da recollida selectiva que facemos, como aquelas partes, aquelas fraccións
de NERTES que van a Sogama, ten que ver tamén coa limpieza viaria, e, por tanto, eso, pues, co servicio de limpieza viaria, ten que ver tamén con parques e xardíns. É importante destacar aquí a inclusión dentro desta área de medio ambiente, como decía, vai a ter un gasto de 949.000 euros, por un lado, bueno, pues a importancia que está adquirindo o propio servicio REP, o propio programa REP, no que vamos, bueno, pues con unha media moi elevada con respecto non só a provincia, sino a Galicia, incluso, bueno, pues o Estado, en moitas das fraccións que recollemos, teñen que ver co éxito tamén da recollida porta a porta, no que ten que ver co comercio e ca hostelería, fundamentalmente, que nos vai obligar, e veremos despois, no capítulo 6, a facer tamén algunhas modificacións, ten que ver tamén esta importante partida, como decía, de casi 1 millón de euros, co mantemento das máis de 14 hectáreas de zonas verdes, que van a ter que ver tamén, bueno, pues, co mantemento de importantes equipamentos como o Festival Internacional de Xardíns de Allariz, ou, bueno, pues, con programas como os de comedores escolares ecolóxicos, por un exemplo máis, non? No que ten que ver co servicio de alumeado público, pues, a cantidade ascende a 687.945, aspiramos a que, bueno, e veremos tamén no capítulo de inversións, a que podan efectivizarse o antes posible os programas que están aprobados por parte do IDAI, que, por tanto, que nos permitirán mellorar no que ten que ver coa eficiencia enerxética e coa factura eléctrica, e que, por tanto, bueno, pues que se podan disminuir tanto os máis de 200.000 euros en alumeado público que pagamos, como os máis de 120.000 euros que teñen que ver con enerxía eléctrica tamén en edificios municipais. No que ten que ver con servicios sociais, bueno, eu creo que é importante destacar aí que estamos falando de, bueno, pues de 600.000 euros. Desos 600.000 euros non recibimos nin a mitade por parte da Xunta e da Diputación Provincial. Iso significa que este Concello, bueno, pues fai un esforzo importantísimo no que ten que ver coa aportación de fondos propios aos servicios sociais, a pesar de que estamos a unha competencia que por lei é unha competencia impropia e que, por tanto, debería estar sufragada por outras administracións e non unha cuantía tan importante como é o caso polo Concello de Allariz. En este caso, ademais, bueno, pues como podemos ver, sobre todo, bueno, pues cos datos que acabamos de dar agora, no capítulo de personal, desa circunstancia, ademais, que non só no que ten que ver coa dependencia, a financiación que se recibe da Xunta de Galicia cubre o coste real do servicio, sino que, ademais, non cubre o coste real do servicio, sino que a maiores todas as incidencias que existen, de baixas, liquidacións de contratos, de sustitución de interinos e demais tal, van por conta do Concello, igual que no resto de subvencións, non? Por tanto, bueno, pues cada vez que se dá unha circunstancia desa, aumenta máis o número e a cuantía de fondos propios que o Concello debe aportar para unha competencia como esta, como que é impropia, pero que consideramos pues, que debemos seguir sufragando, a pesar de que o Concello de Allariz na FEGAM ten unha posición moi decidida con respecto a que debe ser a Xunta de Galicia que asuma directamente o servicio, xa que competencia deles e non nosa. Aquí estamos asumindo con cargo estes 600.000 euros os programas de dependencia, de emerxencia, o programa de axuda no fogar básico, el propio do Concello, o programa de Santaro sobre rodas, a dinamización de maiores, programas de igualdade, a atención á violencia machista, a Escola de Pais Sinais, por pôr algúns dos exemplos dos que se acometen desde esta área de benestar. No que ten que ver co ensino, aínda que tampouco é unha competencia municipal, no que ten que ver cos centros docentes de ensino infantil e primaria, ten un coste igual para o Concello de Allariz, 151.159 euros, que se sumamos tamén a eso o coste da escola infantil e da aula de espera, pois ascende a 230.000 euros no que ten que ver co ensino, e no que nos aí tamén temos unha posición beligerante na FEGAM, no que ten que ver ca asunción de determinados gastos, sobre todo, que ten que ver con conserxería e outros gastos, electricidade e demais, nos centros de ensino que son asumidos por parte do Concello de Allariz e que deberían ser asumidos tamén por a administración que tenga competencia, neste caso, a Xunta de Galicia. No que ten que ver con cultura, o importe ascende a 361.000 euros e que teñen que ver ca programación cultural anual, cas festas, cas escolas municipais, ca aportación que o Concello de Allariz fai a banda Unión Musical de Allariz e con toda a programación, como decía, a parte dos museos que o Concello executa dentro da área de cultura ao longo
de todo o ano. No que ten que ver como cidade, estamos falando dun mantemento da Casa de Mocidade que ascende a 75.000 euros, tamén sufragado neste caso, con prácticamente toda a aportación municipal e con unha subvención de 6.000 euros que este ano ni siquiera foi concedida e, por tanto, que terá que ser con toda a financiación propia. No que ten que ver co deporte, estamos falando de 500.000 euros, o coste de todo o que ten que ver coa promoción e co fomento do deporte e co mantemento destas instalacións deportivas, pero que nos está elevado tamén os niveles de práctica e de cultura deportiva dos que se gozan en Galicia. Por un lado temos o mantemento de instalacións e de equipamentos importantes como o Seixo, como a piscina climatizada, o pabellón, ou as canchas de tenis e de pádel, pero tamén a eventos tan importantes como a andaina, como o triatlón, como a propia Ocera. Está incluído dentro destes 500.000 euros tamén as escolas de fútbol, de baloncesto, predeportivas, tenis, pádel, natación, yoga, aeróbic, zumba, TRX, que non teño ni idea do que é, pero que tamén o impartimos, pilates, piragüismo ou vólei playa, por así o máis salientable. No que ten que ver coa área de dinamización económica, con promoción económica, o importe ascende a 232.000 euros, no que ten que ver, fundamentalmente, co traballo que se fai durante todo o ano cos nosos sectores productivos, fundamentalmente con comercio e con hostelería, para os que se ten un traballo específico, pero tamén ca programación de eventos tan importantes como a Semana Santa do Vigo, o festival, toda a promoción turística, o Festival Internacional de Xardíns, o Mercado do Libro, as xornadas de ilustración, mercados de oportunidades, arte de man, feira de Mer, realizada con medio ambiente, xornadas de carne de molla, de alí de medo, Nadal, feira do outono, etc. No que ten que ver coa administración xeral e cos órganos do goberno, o coste vai ser, por un lado, de 181.000, no que ten que ver con órganos de goberno e no que ten que ver coa administración xeral, onde están incluídos funcionarios e, ademais deso, todos aqueles servicios comuns, todos aqueles gastos xerais que son comuns a todas as áreas e que, por tanto, que van a esta administración xeral, ascende a 382.489 euros máis. A maiores destos gastos que están fundamentalmente incluídos no capítulo 2, hai un capítulo 6 de inversións que para o que é o exercicio 2020 ten previsto, por un lado, unha aportación de fondos propios de 50.000 euros para ese plan provincial de obras e servicios que nos permitiría facer un plan de asfaltado nas parroquias o que destinaríamos 200.000 euros, no que ten que ver con ese plan provincial máis co programa de camiños rurais e con unha aportación nos dous programas de 100.000 euros, 50 e 50 por parte do Concello, unha aportación tamén, neste caso, de 5.000 euros do Concello para un total de 25.000 euros do programa RED, porta a porta, que nos permitiría tamén, e agora, ainda que, como decíamos na comisión, o temos computado máis exercicios e sempre estamos, vámoslo demorando, porque ainda tiñamos nichos e panteós para poder dar salida á demanda e ás necesidades da poboación que temos. Ahora mesmo esa circunstancia xa non se dá, por lo tanto será necesario, imprescindible, porque non temos xa ningún nicho ni ningún panteón disponible ahora mesmo para todas as solicitudes que temos, acometer unha ampliación do cementerio de Vilanova, que pensamos tamén facelo de forma prudente e ajustada exclusivamente as peticións que temos agora para non facer unha inversión moito máis grande das peticións que temos. No que ten que ver coa adquisición de maquinaria e vehículos, só está contemplada a adquisición e a renovación de maquinaria pequena, de traballo fundamentalmente da área de medio ambiente e de jardinería. No que ten que ver cos programas de aforro e eficiencia enerxética, hai 3 programas importantes contemplados no propio orzamento por importe de 139.000, 114.000 e 118.000 euros. 2 deles xa chegou a notificación da súa concesión e, por lo tanto, está confirmado xa a aportación do 80% por parte do IRAE. No terceiro contemplamos xa aquí, porque, en comunicación co IRAE, nada, ainda que levan
de forma diferente a notificación e a comunicación, parece que, nas comunicacións que se nos fan, que hai disponibilidade presupuestaria e que, por lo tanto, en principio, vai a entrar e, por tanto, era necesario ter previsto para que non haxa ningún problema despois para poder facer as certificacións correspondentes á aportación que o Concello debe facer. E, por tanto, como dicía, a pesar de que ese terceiro programa de 118.000 non tenga confirmación aí, sí que creemos, por as noticias e a información que temos, que se vai a verificar. No que ten que ver co programa de aforro de eficiencia enerxética, neste caso xa solo, con a aportación municipal, ten que ver máis, en este caso, con eficiencia enerxética e con cambios en edificios municipais, en equipamento municipal e non con alumeado público, como nos tres anteriores. No que ten que ver ca edición do Festival Internacional de Salud, pois están contemplados os 85.000 euros, igual que o exercicio anterior para ese Festival de Sardins, igual que nos exercicios anteriores están contemplados aquí un ingreso por parte da Diputación Provincial de 30.000 euros, que a pesar de que están comprometidos desde 2016, esperamos a ver se no 2020 por fin se efectiviza e se cumple o compromiso da Diputación con esa aportación. No que ten que ver con patrimonio cultural, a excavación de Santa María de Augas Santas, está prevista tamén unha intervención para este exercicio 2020. Aí, esta mañá foi nos confirmada a asinatura dun convenio con a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural na reunión desta mañá en Santiago, por lo tanto, teremos o borrador no mes de febreiro, no mes de decembro, no Concello para revisar, por lo tanto, despois de 2011 tamén, por eso somos positivos e confiamos en que, ainda que tarden, que se acaben cumplindo compromisos. Despois de 2011, que levamos excavando en solitario en Santa María, parece ser que efectivamente no 2020 será posible esa colaboración por parte da Xunta de Galicia. No que ten que ver co Parque Empresarial de Chorenta, que está prevista, que o Concello se volve a acoller a liña de subvencións para a mellora de parques empresariais, en este caso, para a mellora da capa de rodadura dos viais secundarios do Parque Empresarial de Chorente, unha vez que neste ano se executou a capa de rodadura do vial principal. No que ten que ver cos proxectos de reserva da biosfera, aspiramos a que efectivamente se constituya o Goberno do Estado e que, por tanto, se cumpla o compromiso da Xunta do último Consello de Xestores, na que efectivamente iba a haber unha aportación por parte do Ministerio para as reservas da biosfera. No que ten que ver coa accesibilidade da Casa do Concello, se trata de dar forma xa e actuación, e empezar as actuacións a unha moción presentada no seu momento polo Partido Popular, que foi aprobada por todos os grupos municipais para empezar a traballar no que tiña que ver coa accesibilidade á Casa do Concello. Na reforma de vestuarios do pabillón municipal tamén se deu conta na Comisión de Facenda da necesidade de ter operativos os 4 vestuarios cos que conta o pabillón municipal, os antigos, en este caso, serían os que pasarían a ser reformados, de maneira que os 17 equipos que xogan neste pabillón e as 200 persoas que, de lunes a lunes, xogan a baloncesto neste pabillón municipal podan ter operativos os vestuarios, senón, cos problemas que hai ahora mismo para a utilización desos vestuarios antigos. No que ten que ver co programa Llarín 2020 está incluído a ampliación dos espacios de compostaxe, tal como dimos conta tamén na Comisión de Facenda, neste caso, pola necesidade e visto éxito no que ten que ver, sobre todo, coa recollida de porta a porta, e tamén, ca aportación que están facendo a título particular todas aquelas persoas que se acercan a esta idea de compostaxe, vai ser necesario reordenarlo, reorganizarlo e, en algúns casos, ampliálo para dar calidade de campo a realidade que tuvemos ahora mismo no 2019. Está incluído tamén aí previsto unha adecuación de locales para a banda Unión Musical de Allarín, con a mellora dos locales que están utilizando ahora mismo na actualidade, e para que, ainda que non está contemplado aquí no orzamento, se pedirá tamén unha colaboración da Diputación Provincial, e, como decía, aquí está únicamente contemplada a aportación municipal. Ten que ver tamén en este Allarín 2020, co informe que estamos rematando agora e co traballo ali co personal na piscina municipal, no que ten que ver coa mellora de eficiencia enerxética de algunhas das instalacións da piscina municipal, e tamén que ver ca dotación
de mobiliario urbano, marquesinas en diferentes parroquias, papeleiras, bancos e demais, tamén para dar salida tamén ás peticións que se teñen formulado tamén por parte de parroquias. Con estes tanto capítulo 2 como, capítulo 1, capítulo 2 e capítulo 6, nós queremos, por parte do grupo de goberno, que se cumplen esos dous obxectivos, que nos fixábamos que, por un lado, manter esa calidade de vida, da que allí se disfruta ese capital social básico que en Allariz temos, e, por outro lado, tamén non dar un paso atrás no que ten que ver coa dinamización económica e, por tanto, con esos programas que hasta ahora teñen feito posible que se manteña unha actividade económica aquí ligada fundamentalmente ao sector da hostelería e do comercio que ten posibilitado que a temporada longa en Allariz, a temporada alta en Allariz, quero decir, esa bastante máis longa do que pode ser en outros lugares e, por tanto, intentando esa desestacionalización turística tan importante. No que ten que ver coa débeda, eu creo que aí é importante resaltar que tal e como se adquiriu en exercicios anteriores, o Concello foi facendo unha amortización da súa débeda tanto a longo como a curto plazo. Eu creo que os cadros que están no orzamento e que, supoño que estará revisado xa o de longo, o error que había aquí. Nos cuadros do exercicio anterior, no capital pendiente de amortizar a decembro de 2019, estábamos falando de 3.216.000 euros, pendiente de amortizar a finalizar decembro de 2020 serán 3.096.000 euros, unha vez que se faga a amortización anual que, por outro lado, o Concello ven cada trimestre cubrindo sin ninguna demora, sin ningún problema coas entidades financieras coas que estén suscrito agora xa co Banco Santander e antes, como decía, desagrupado e con a banca estas operacións. Nunha delas, no que ten que ver co pago de intereses por esas condicións e esas medidas que temos aprobadas, e no que ten que ver co préstamo da banca, a razón desos 120.000 euros que se van amortizando. Ao finalizar tamén o exercicio 2020, o capital pendente de amortizar no que ten que ver a corto plazo será de 470.000 euros e, por tanto, con unha reducción tamén no que ten que ver ca débeda a corto plazo que tamén se vai facendo ano tras ano. E, por tanto, se se fai unha comparativa das amortizacións dos cadros de débedas dos últimos anos, se ve como foi diminuindo esa débeda hasta estar situada ahora mismo, como decía, a finalización deste exercicio para o que presentamos estas contas ahora nas cantidades que acabo de mencionar. Con estas explicacións, lo que teñen que ver, das inversións que se van a realizar co Estado, cos gastos e, por tanto, que teñen que ver co capítulo 1 e co capítulo 2 e, por tanto, co mantemento dos servicios que pensamos executar no exercicio 2020, anunciamos que o voto do Grupo Municipal do BNG vai a ser favorable á aprobación inicial destas contas para o exercicio 2020. Partido Popular? Sí, bueno, vamos a felicitar a certo xeito por esta prudencia que reflicte a hora de explicar este proxecto de presupostos que trae a aprobación hoxe ao Pleno da Corporación, e nós seguimos vendo un problema colateral no que nos influye moitísimo a débeda. Facía a compañera do Grupo Socialista mención fai un momento no punto anterior a este asunto de que esta débeda que nos vamos dito tamén dende vai moitos anos e moitas veces xa por non ser tan repetitivos obviamos, pero a realidade é que cando temos o presuposto de adiante, cando nos vemos o noso proxecto de presuposto para a nosa vida para todo un ano, vemos que o lastre desta débeda nos está influindo en que realmente os presupostos son, como vostede determinaba a intervención, de mantemento, continuistas e faltos realmente de inversión e casi de ilusión, por decirlo de unha maneira suave. Votamos en falta, vostede outro día nunha prensa, falaba de que eran os presupostos sociais, pensamos nas persoas
ser continuistas e manter os servicios é o mínimo que podemos facer. É o que temos e o temos que facer. Pero que realmente sean uns presupostos sociais que, pensando nas persoas, nos vecinos e nas vecinas de Allariz, nos o pomos francamente en dúbida. Para que este presuposto realmente fose un presuposto con un pouquinho de iniciativa, de ilusión de futuro, realmente de creer en Allariz como se creou hasta ahora, nos votamos en falta, seguimos votando en falta cuestións fundamentais que se tiñan que estar recollendo e que tiñan que estar reflectadas neste proxecto. Votamos en falta, levámoslo pedindo a través de distintas mocións, a través de distintos anos e incluso creo que xa de distintas legislaturas, que é unha partida específica para completar os saneamentos dos povos. Completar os saneamentos tamén naquelas casas daqueles povos que todavía aisladamente están sen ele. Tamén, algo que nos preocupa e que tamén xa falamos en distintas ocasións, tamén votamos en falta un plan de soterramento das instalacións aéreas no casco histórico. Todo este cableado que está na calle do Portelo e por aí, un pobo turístico como o noso, un pobo referente ao turismo como o noso, creo que igual que chegou o momento de por fin que se atenda ao cambio de luminarias, que xa era hora, porque, francamente, en días como a hoxe, en Allariz, baixar por calquera rúa do noso pobo é casi unha operación de risco, porque non se ve absolutamente nada, e noites oscuras de inverno non se ve absolutamente nada. Mellor os xóvenes rise porque ten a vista muitísimo máis, con moita máis agudeza visual que a nós. Eu xa empezo a ter pouca agudeza visual e realmente, pois, hai zonas onde é moi difícil camiñar. E, de feito, están sucedendo caídas, as salidas das iglesias e demais, e é por falta de iluminación. E a mí non me fai ninguna gracia que a persona se cae, se lastima, e, ademais, as condicións das que vivimos. En moitos lugares, hasta hai dificultades para meter as chaves nas cerraduras para abrir os portais das casas e poder entrar. E tampouco me fai ninguna gracia que se este rindo, pero tamén pasa, por exemplo, na zona onde eu vivo, o sea que, bueno, temos un problema de iluminación que se vai a solventar. A felicitamos que por fin se poida acometer e solucionar este problema. Allariz vai a cambiar unha barbaridade, que vai a ser un Allariz luminoso e un Allariz vistoso. Evidentemente, era algo que era necesario, hai que facelo, pero tomamos en consideración que nos falta, que tamén cuidemos o noso entorno, o noso patrimonio e a nosa estética, e enterrar todos eses cables, todo ese feísmo que temos polos cables nas calles do casco histórico é un tema tamén a ter en consideración importante. Seguimos votando en falta un plan de rehabilitación de vivendas no rural, con exención de impostos de construccións e obras para os que se decidan a rehabilitar esas casas, exencións bonificadas para as persoas que decidan instalarse nos povos do rural. Os nosos povos están morrendo, non estamos mirando para eles. Non temos ningún plan, se fai ningún plan de falamos de que, bueno, con isto vamos a facer arreixar carreteras, vamos a facer non sei que, pero non hai un plan integral de recuperación dos nuestros do rural. E se vota en falta, eu está votando a xente en falta onde fai moito tempo. Evidentemente, haberá que establecer prioridades, haberá que entrar nos povos de máis poboación, atender esas necesidades e facelo dunha maneira progresiva, pero de algún momento hai que facelo. Temos os nosos veciños do rural abandonados. Tamén voto en falta unha partida específica que, bueno, dentro da área de medio ambiente, pois queda aí diluída, que se contempla e non se contempla, que parques e xardíns, realmente outro plan de arranxo e renovación dos nosos parques infantís. De feito, temos un parque iniciado, un proxecto de parque empezado na Rúa Lomerte, e aí están as vigas. Quitamos os hortos urbanos, están as vigas e está sin terminar e sin saber todavía, ni siquiera vimos un proxecto do que vai a ser ese futuro parque. Pero non só é unha cuestión de crear máis parques, sino de arranxar e rehabilitar e conservar e manter en condicións óptimas para os nosos nenos e nenas de Allariz os parques que xa temos. Tamén votamos en falta para ser sociais bonificacións para as persoas con rentas máis baixas, para a aula de espera nas escolas deportivas e nas escolas culturais. Eso é realmente ser sociais.
E votamos en falta bonificacións impostos e tasas, por exemplo, no imposto de vehículos para os vehículos menos contaminantes. Estamos falando de cambios de tal o clima, non sei cuánto, e nós non facemos nada por axudar e incentivar a que as persoas vayan teñan algún incentivo para ir cambiando hacia vehículos menos contaminantes e incluso para vehículos que non sean de consumo de gasóleo, como en este momento se está, parece que empezando a xa falar en todas partes. Non se trata de eliminar, sino de axudar. O que se trata dos presupostos, os proxectos de presupostos son unha folla de ruta para o traballo de todo un ano, para conservar e para manter e para crear ilusión en todos os veciños e veciñas de Allariz. E os veciños e veciñas de Allariz, francamente, empezan a verse pouco representados nos proxectos de presupostos que vostedes representan. Esta é unha mostra, me digo, do que sería un proxecto de presuposto que sería ilusionante. O resto, como le digo, é continuista, é falta de ilusión e non vamos a votar en contra, pero desde logo nos vamos a abster porque mentras a situación sexa a que é, mentras a débeda realmente a sigamos alongando, porque o único que fixemos con estas medidas que aprobamos no punto anterior, é verdad que hai que acollerse a elas, e é lógico acollerse, e é unha oportunidade pois que temos que nos van a desafogar un pouquinho máis, pero o único que están facendo a alcaldesa, e vostede o sabe, é alongar no tempo a sangría que estamos metidos dende vai moitos anos, dende o ano 2012, especialmente. E iso non nos está levando a ninguna parte. Realmente non vemos ningún criterio real e xa felicitei cando empezaba, cando decía que, bueno, pues que era prudente. Si observamos esa prudencia, si yo reconozco que observamos esa prudencia no presuposto que vostede trae a aprobación. É algo que non observábamos noutros mandatos, pero agora sí observamos e o recoñecemos. E hai unha cousa que especialmente agora mesmo, mentre usted facía a súa intervención, me chamou a atención. Usted falaba do proxecto de gastos, como que a Casa da Mocidade nos costaba 75.000 euros mantelan de mantemento para 3 días que abre semana. Isto require facer unha pausa e pararse a pensar se realmente isto é real, porque parece unha barbaridade, que son 5 horas a semana, porque por lo menos a última vez que eu mirei, o que tiñamos de horario era xoves de 7 a 9 e repes sábados de 6:30 a 9 da noite tamén. Son 5 horas a semana. 75.000 euros de mantemento, un edificio tan utilizado. E logo temos que gastar cartos, por exemplo, en rehabilitar edificios que é moi necesario para a banda, cando a mellor podían ensayar aí. Home, eu creo que teríamos que pensar a veces como gastamos os nosos cartos. Non sei se foi un erro ou non. O sea, a mí simplemente le digo que me gustaría que se fixese un estudo de por que estes 75.000 euros de mantemento de algo tan infrautilizado, que non digo que estea mal, pero que sempre nos queixamos de que, francamente, ten moi pouco uso para o que podería ter. E se encima ten este desmesurado gasto, xa nos parece unha auténtica barbaridade. E con isto, nada máis que decir respecto aos presupostos, e adiantamos que o noso grupo se vai a abster. Moitas gracias. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista? Sí, pois como en anos anteriores destaca o 75,7% en gastos de persoal e gasto corrente frente ao 22,3% en inversión reais, a diferencia brutal. A memoria da alcaldía é unha copia semellante a exercicios anteriores, non hai unha sola medida que teña soporte orzamentario que signifique unha novidade. Nos seguimos reclamando tarifas sociais en saneamento e abastecemento. Hai moitas familias que teñen dificultades para afrontar o pago destas tasas e o único compromiso do goberno coa poboación e a auga foi acadar un convenio co telebalneario para disfrutar do spa a prezos reducidos que podemos compartir, pero pensamos que hai outras prioridades de carácter social. A partida de investimentos do Plan Allariz 2020 de 391.853 euros segue estando sen especificar, pouco transparente.
Aplaudimos, sen embargo, a mellora do espacio de ensaio da banda Unión Musical de Madrid, así como tamén a mellora do alumnado público, por certo, mediante unha subvención importante do Goberno Central. Pero a débeda segue sendo lacerante, son 3,2 millóns de préstamos a longo prazo e máis de 470.000 de créditos a curto prazo, o que fan imposible acometer as inversións que o Concello precisa e desenvolver proxectos innovadores. Estamos ante uns orzamentos conservadores, sen capacidade de innovación e sen ideas novas, e que tampouco inciden na fenda entre a capitalidade e as parroquias do rural. Hai unha pregunta que lle quero facer á señora alcaldesa, porque non sei se entendín ben, o de que non hai previsto ingresar polas concesións. Espero no turno de resposta que me conteste. Por lo tanto, anunciamos a nosa abstención. Pois, por turnos. Bueno, hai algo común as dúas intervencións no que ten que ver coa débeda municipal. Nós sempre fomos claros, por lo menos eu creo que sempre farei claro con respecto a isto, nós nunca ocultamos a débeda municipal, nunca ocultamos, entre outras cosas, porque, bueno, sería moi osado pola nosa parte algo que é palpable, que se pode ver e que además en cada informe que facemos, en cada informe de Secretaría de Intervención, ou que se estima un exercicio, que, por tanto, que hai que ter disponibilidade orzamentaria ou hai que aprobar medidas como as que temos aprobado en estes dos últimos plenos, efectivamente está aí a débeda, non? Entonces, nós nunca facemos eso e a nós nos gustaría tamén, bueno, que se recoñecera, eu creo que, bueno, tamén agradezco, bueno, por esos recoñecementos, que se hai algo que tamén ten caracterizado este grupo de goberno nos últimos anos, é cumprir todos e cada un dos compromisos que se ten adquirido con respecto á reducción da débeda municipal. Ni un solo exercicio, ni un solo ano, deixamos de efectivizar aqueles compromisos que adquirimos aquí, que, por tanto, de ir reducindo esa débeda, o que nos sitúe, bueno, pues, a estar, bueno, pues, nos niveles que estamos agora dunha débeda que é sensiblemente inferior á débeda que tivemos. Tamén é verdad que en aquel momento tamén explicábamos nós que nos fixemos un esforzo dotar a lei unhos equipamentos importantes, que, efectivamente, ao facelos, en moitos casos, bueno, pues, con unha aportación municipal importante, pois ao final acaban lastrando tamén, bueno, pois, a capacidade que pode ter un concello para seguir con este ritmo inversor que tiñamos en esos anos atrás. E nos nunca obviamos ni ocultamos que eso era así, e que tamén ao mesmo tempo considerábamos que unha vez feitos os esforzos importantes que fixéramos, pois que ahora tiñamos xa ese equipamento a disposición de todos os veciños e veciñas e, por tanto, que podíamos ser, bueno, pois, máis cautos en ese aspecto, non? Por tanto, eu creo que, bueno, pues, que sería bo recoñecelo así. Eu creo que hai un dato moi importante no que ten que ver co orzamento e que se pode ver perfectamente neste cadro comparativo que se aporta no orzamento para dar, bueno, pues, unha información moito máis velada, moito máis clara e, sobre todo, que permita analizala mellor, ya que ten que ver, bueno, pues, ca capacidade que ten este Concello no que son as operacións correntes. O orzamento do Concello, o orzamento municipal, dos 6.353.000 euros, o 86% provén de operacións correntes, do capítulo 1, do capítulo 2, do capítulo 3, do capítulo 4 e do capítulo 5. E, por tanto, estamos falando de que aquí non estamos facendo cámaras, non estamos facendo, bueno, pues, brindis ao sol, sino que, en realidad, estamos falando dun 86% no que teñen que ver desos 6.300.000 de previsión, por tanto, 5 millóns, casi e medio, de euros, que, por tanto, son unha garantía da capacidade financiera que ten este Concello, non? Frente aos 4.809.000 euros que ten tamén no estado de gastos en operacións correntes e, por tanto, no que ten que ver co capítulo 1, 2, 3 e 4, non? E, por tanto, eu creo que, bueno, é importante, bueno, pues, que a hora de analizar os orzamentos que se estuden tendo en conta, bueno, pues, todas estas circunstancias, a débeda, pero tamén a solidez que presenta este orzamento, que, por tanto, só unha porcentaxe moi pequena do orzamento ten que ver co que podería ser, ou que podería ser un pouco, como se nos ha pasado en alguna outra ocasión, máis ficción, non? E en este caso, ademais, no que ten que ver con esa parte, xa explicamos tamén de que fomos extremadamente prudentes no que tiña que ver co capítulo 7 de transferencias de capital e, por tanto, computar aquilo, bueno, pues que prácticamente, sistemáticamente, se vai materializando cada ano, e no resto, bueno, pues ser tremendamente cautos, non? Eu creo que iso, bueno, pues é importante reconocerlo para dar conta tamén do rigor das contas que presentamos, non?
Eu, no que ten que ver, bueno, pues, coas indicacións que se nos fan aquí, de que únicamente facemos mantemento, que estes son os orzamentos continuistas, a mí, en realidade, me gustaría, e eu teño feito máis dunha ocasión, ¿no?, que se me pudera por encima da mesa algún concello de 6.300 habitantes, como temos nós, que presente o nivel de prestación de servicios e de equipamentos que ten o Concello de Allariz, ¿no? Porque a hora de falar de mantemento, eso temos que ter moi en conta, porque aquí estamos na Champions. Eso tamén temos que reconocer, porque nós recibimos aquí moitos concellos de todos os signos políticos. Aquí recibimos concellos do PP, concellos do PSOE, concellos de Podemos, temos recibido concellos de todos os signos políticos. E, en realidade, o nivel de servicios e de equipamentos que nos temos en Allariz, bueno, pues dificilmente pode aumentarse. E dificilmente pode aumentarse tendo en conta, sobre todo, que estamos falando de que prácticamente o 83% do orzamento do Concello depende do que depende e está nas cuantías nas que está. De que en esta provincia de Ourense non contamos con un plan único e, por lo tanto, non contamos con esa aportación que, por sorte, en outras provincias si o teñen e aquí non se conta, non? E temos que contar tamén de que o plan de cooperación da Xunta de Galicia leva igual nos últimos anos. Eu non recordo máis dos 27.000 euros mensuales que recibimos dende hai anos e que se incrementara esa cantidad e, por tanto, as transferencias que hai, por tanto, esos ingresos fixos e operacións correntes que o Concello ten, mantéñense rigurosamente cada ano, sin ningún tipo de incremento. Sin embargo, ao longo destes anos, o Concello de Allariz foi capaz, que eso xa de por sí é un logro, de manter un nivel de servicios e de equipamentos elevadísimo, como digo, que non lo coñecemos ningún concello, ni do PP, ni do PSOE, ni de Marea, ni de Podemos, ni de ninguén que poda pornos con 6.300 habitantes este nivel de infraestructuras, de equipamentos e de servicios cos que conta o Concello de Allariz, ¿no? E xa digo que recibimos, bueno, pues moitos concellos de signos políticos moi diferentes, ¿no? Por tanto, eu creo que eso tamén, bueno, pues é necesario reconocelo para tamén dar conta de que aumentar o nivel de servicios que temos, cuando ao mesmo tempo se pide prudencia e que non se aumente o endeudamento, pois tamén pode parecer, ao mesmo tempo, xa non digo suicida, pero cando menos contradictorio, non? Por lo menos facelo así, porque antes nós, efectivamente, estamos na idea de manter esa prudencia, non? Por lo tanto, a nós hai inversións que, efectivamente, nos gustaría poder acometer no que teñen que ver co soterramento, por exemplo, de cables no casco histórico, de cableado no casco histórico que se ten dito. Temos intentado facer xa, bueno, pues, alguna propostas a Xunta de Galicia para que eso se poda ir materializando e ter colaboracións para que eso se poda ir materializando. Por desgracia, hasta ahora non ten fructificado, non ten sido posible ter unha colaboración por parte da Xunta de Galicia para este cometido e, por tanto, nós aí non temos o criterio de prudencia de mentras non haxa pues, esa colaboración, bueno, pues, non incrementar a débeda deténdonos a executar programas destas magnitudes. No que ten que ver, bueno, pues, ca renovación de parques infantís, que tamén se mencionou, estamos de acordo e, por tanto, cando falábamos de mobiliario urbano, nos contemplábamos que, efectivamente, hai renovacións dese estilo que hai que facer. No que ten que ver co parque infantil cuberto, creo que vou facer unha aclaración, porque así se mencionou, e a demora en rematar a execución dese parque, e ten que ver con que, bueno, ainda que non o tiñamos orzamentado para este exercicio, é verdad que no proceso e na execución dese orzamento do 2019 decidimos pôr en marcha un programa que nos parece pues, tremendamente interesante e que está dando uns frutos que eu creo tamén que son de destacar, que é o que ten que ver coa constitución do Consello Escolar de Infancia, non? Eso nos levou a que este programa fora incluído, esta execución desta obra fora incluído dentro das actividades que estamos a desenvolver co Consello da Infancia. Por lo tanto, que tanto a educadora familiar como a arquitecta municipal, e cambiamos aí, bueno, pues a orientación que tiñamos inicial para a execución deste Consello da Infancia, o que decidimos foi, bueno, pues do concentro escolar e agora tamén empezará a facerse co instituto, non xa con isto, sino con outros proxectos. O que decidimos foi facer un diseño non só do parque infantil, sino do que ten que ver coa mobilidade e cos espacios comuns que queren utilizar os nosos nenos e nenas e a nosa infancia, e que nos levou a paralizar eso a espera de que se está traballando, como está traballando en diferentes fichas no centro escolar.
É verdad que este proceso nos levou ao verán e, por tanto, no período vacacional adquirimos o compromiso co colexio e co Consello e con todos os que participan no Consello Escolar de Infancia de paralizar ese proxecto e, unha vez reanudado o curso escolar, volvimos a iniciar, non? E, por tanto, bueno, eso que conllevaba alguna modificación inicial e ali no proxecto, pois está neste proceso que estará rematado agora por parte da arquitecta e educadora familiar como de todos os delegados de todas as clases que compoñen ese consello, non? E, por tanto, nos levou tamén, bueno, pois, no que ten que ver coa mobilidade e con esos parques a demoralo por esa vía, porque preferíamos que fora pois, un proxecto máis participativo do que estaba previsto inicialmente. Pero, bueno, pues esperamos que efectivamente no que queda de novembro e de decembro podamos facer a contratación finalmente dos equipos que se decidiu, de equipamento que se decidiu instalar ali e das modificacións ao redor do parque que se decidiu facer ali. No que ten que ver con outras intervencións que se estaban comentando, bueno, nós temos que decir no que ten que ver coa Casa da Mocidade, que cando falamos de 75.000 euros estamos falando de que hai personal que está traballando ali porque hai unha radio municipal tamén, e, por tanto, o personal da radio municipal, por tanto, técnico da radio, traballa en Radio Valladolid e na Casa da Mocidade, e, por tanto, ese salario impútase ao coste da Casa da Mocidade. Lóxicamente, como non podía ser de outra maneira, no que ten que ver co salario, no que ten que ver coa seguridade social, no que ten que ver cos suministros eléctricos, calefaccións, demais, e no que ten que ver tamén coa partida destinada de 20.000 euros destinada a sufragar os gastos de actividades que se realizan ali. Hai que ter ali presente tamén que hai coa parte das escolas de música, no que teñen que ver, bueno, pues, con non só para batucadas, sino con clases de guitarra, demais e tal, e actividades que se fan ali, se fa con cargo tamén a esa partida municipal. Ese sumatorio todo é o que suma os 75.000 euros, lóxicamente, non? No que ten que ver, bueno, os presupostos, se son sociais ou non, bueno, eu creo que boa parte do que detallamos, precisamente, se non justifica que todas as partidas que temos destinadas a servicios sociais, o importante é a aportación municipal que supón. Todo o que temos destinado a ensino, o que destinamos a actividade cultural, o que destinamos, en definitivamente, bueno, pues, a todos os partidos, bueno, e as áreas que estaba comentando antes, se esos son os presupostos pensados para o benestar da xente, pois eu creo que dificilmente entendería uns presupostos que podan ser, non? E hai cuestións en todo este orzamento que ademais non significan ninguna aportación económica por parte do Concello, que son completamente anecdóticos, pero ao mesmo tempo eu creo que, bueno, pues, denotan tamén unha forma de actuar deste grupo de goberno, non? Lo que é a aportación que se facía por parte do Partido Socialista dese convenio do SPA en contraposición a unha política social, cando en realidade non ten nada que ver, non? Estamos falando de que o Concello de Allariz puxo en marcha no seu día unha tarxeta cidadá, unha tarxeta que o que fai que todas aquelas persoas que están empadronadas podan disfrutar de determinados servicios de forma gratuita ou con un precio máis ventaxoso, con un importe máis ventaxoso daquelas persoas que non están empadroadas, e que, lóxicamente, a área de promoción económica dentro da xestión que fai para que podan ter aqueles titulares empadronados da tarxeta cidadá máis beneficios, pois ponse en contacto co comercio, coa hostelería e demais para intentar que podan apoiarse a beneficios. Estamos gestionando ahora co comercio descontos en compras e iso mesmo lle trasladamos tamén a hostelería. O primeiro que respondeu neste caso, nesta última campaña que estamos facendo, foi o hotel Oca de Allariz ofrecendo un desconto pola súa parte, como hai aportación municipal para eso, máis que a xestión que nós facemos, un desconto para todos os empadroados que nos agradecemos e aplaudimos unha aportación máis de papel que non ten nada que ver coa política social do Concello de Allariz, senón con un beneficio máis da tarxeta cidadá e dos beneficios cos que contamos en parte. Por suposto, nada que teñan que ver con situacións de emergencia social e os servicios sociais teñen que ver con este convenio co SPA. No que ten que ver cuidar, bueno, está ben, quer dicir, que se intente por flores o Ministerio, quero decir, que levábamos anos solicitando, por fin, que concedido, e nos tamén o agradecemos, pero tamén é verdad que os fondos son europeos. Dicir que tamén, bueno, pues postos xa a postos, vamos a botar flores a todo o mundo, non? E entonces, nós é verdad que levábamos moitos anos intentando conseguir unha financiación para uns programas importantes como estos, pois efectivamente, por fin, este ano é posible, por fin este ano temos a concesión e estamos, bueno, pues encantados de que podan empezar a materializarse todas estas accións que estaban previstas. Por a miña parte, eu decir solamente con unha cuestión no que, bueno, pues eu creo que
é importante salientar e é que os concellos cada vez asumimos máis competencias, as propias as temos que cometer, pero cada vez asumimos máis competencias impropias, ¿no? E eu creo que iso é algo que é importante que teñamos en conta, porque en este caso, independientemente de que nós consideremos que hai discrecionalidade ou non, consideramos que efectivamente hai moita discrecionalidade por parte de outras administracións a hora de aportación e da distribución de fondos, si que hai algo que creo que estamos de acordo todos os concellos, do color que sexa, e é que cada vez asumimos máis competencias, incluso aquelas que son, como decía, impropias, e que nos leva a facernos cargo desde a velutina, por un exemplo, a facernos cargo de todo o que son animais domésticos e os que non son domésticos tamén, porque despois, ao final, na práctica, a administración competente non se fai cargo deles, por exemplo, ou, como esta última medida que se saca a xunta da manga, por exemplo, inspeccionar as piscinas privadas de uso colectivo, que tamén vamos a ter que empezar a asumir e empezar a inspeccionar as piscinas privadas dentro da administración local, ¿no? Todo isto seguirá acompañado por salir publicado xa no boletín e demais, xa nos chegaron as instruccións para poder facer. O significa que na próxima temporada de verano eu xa programado un grupo de goberno, a ver a que concelleiro lle tocará ir a chamar as portas para ir fazer a inspección, ¿no? E, por lo tanto, cada vez empeza a ser auténticamente esperténtico que por a porta de atrás, ademais, a aprobación de orzamentos ou cualquier outra medida, ao mesmo tempo se colen tamén competencias para os concellos, que acaba sendo isto un caixón desastre que dificilmente acaba sendo asumido, non? E chegará un momento que tamén, eu creo, que os concellos tenemos que acabar plantándonos e dicemos hasta aquí chegamos, non? Porque empeza a ser unha situación difícil de xestionar, e, por tanto, eu creo que, a hora de intervencións que poden ter que ver, como decía, con rehabilitación, como se mencionaba, con rehabilitación de todas esas vivendas, todas esas unidades catastrais que están abandonadas e con un problema importante, en ruína ou en semi-ruína, vamos a ter un derrumbamento en Outeiro de Laxe a semana pasada, non? É importante, unha vivenda, ademais, e teremos, por desgracia, en caso deso, pasarán, trasladarle unha responsabilidade como esa aos concellos, que na situación na que estamos, con unhas competencias que en realidad, ten que asumir, que nas ten que asumir, e, por tanto, con un asfixia económico que se mete aos concellos sin variar para nada a transferencia de fondos correntes que se lle fai, pero ao mesmo tempo se incrementan paulatinamente todas as competencias, pois eso nos vai levar a unha situación que dificilmente podrá ser asumible, que chegará, nos apromiamos algunha vez, chegará un momento que habrá que dicirlo ao Ministerio e á Xunta por parte da FEGAM, mire, señores, aquí lles quedan as chaves e ustedes gestionen como podan, non? Porque esa é o pan de cada día e por iso, pois na próxima asamblea da FEGAM, que se vai a celebrar a semana que ven, pois hai unhas ponencias como as que hai, nas que a FEGAM hai un planteamento xa de decir hasta aquí, non? Hasta aquí, e en este caso, ademais, por consenso dos tres grupos políticos, 4 neste caso, que tamén están en Marén, de grupos políticos que conforman unha asociación como a FEGAM, non? E que fales, co color político do que fales, nos concellos, esta é a situación na que nos atopamos e, por tanto, nos o que aspiramos é a xestionar a mellor forma posible os nosos recursos, pero tamén a que por parte das administracións tamén se deixe de cargar nos concellos as tintas de todo, non? Con estas aclaracións, non sei se hai alguna cuestión que ten que ver con un segundo turno, se prefere someter a votación, sometemos entonces a votación. Pois sometemos a votación a aprobación do orzamento, votos a favor, votos en contra, abstencións, pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e coa abstención do Partido Popular e do Partido Socialista. Continuamos ca orde do día, no que ten que ver co punto número 6, moción do BNG ao respecto do sector da automoción. Ten a palabra para a defensa desta moción o primeiro tenente alcalde e portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Ladera. Esta moción ten que ver con o trazado dunha petición por parte da Central Intersindical Galega, da CIGA, para presentar unha moción a prol do sector da automoción en Galicia en xeral, e en concreto neste caso que nos ocupa o Concello de Allariz. Hai que recordar que dentro do noso Concello, a maiores de talleres, concesionarios, o que consideramos o sector normal en calquera Concello da provincia, contamos cunha planta importante do Grupo Faureci en Calplás, que ten máis de 100 postos de traballo e que está englobada dentro do sector da automoción. Este sector, que como outros moitos industriais están a sufrir importantes tensións, neste caso en concreto pola transformación que está a sufrir
os coches de gasol que deixan de ser empregados, ou esa é a amenaza, que debería de trasladarse a un novo modelo de coches de vehículos híbridos e eléctricos, así como o coche autónomo, e despois tamén en outras cousas que son máis xerais de cara ao sector industrial galego, como sería unha política enerxética de país, neste caso concreto para o sector da automoción, que permitira que as nosas plantas de produción tuveran ventaxas comparativas con outros territorios do Estado pola proximidade tamén das fontes de produción eléctrica que sufrimos, non? Como pode ser os muiños de vento ou os encoros. Así mesmo, tamén se plantexa dentro da moción un plan de rejuvenecemento de cadros de persoal, un novo sistema de fabricación e para isto, en concreto, crear sinerxias coa formación con cadros de FP que permitan xerar persoal formado para esas novas necesidades que en breve vai ter o sector da automoción. O resumen de todo isto, para non alargar en exceso, o que solicitamos do Pleno é a aprobación das seguintes propostas, como indicaba anteriormente, neste caso, somos a voz, o voceiro do sector sindical da automoción no noso país. Creación dunha tarifa eléctrica industrial a que se poidan acoller as empresas, solicitar ao Goberno do Estado que faga as modificacións oportunas e estableza o dereito a xubilación parcial aos 60 ou 61 anos para todos e todos os traballadores e traballadoras, ben sexan das empresas principais ou auxiliares, manufactureiras ou non, así como a ampliación de coeficientes reductores para o sector como medidas de rejuvenecemento nas factorías. Demandar a Administración Autonómica Estatal unha formación profesional pública que comece a formar en esta nova revolución industrial, a denominada Industria 4.0, para dar unha saída profesional nas novas actividades e expectativas laborais que se vean a xerar nas empresas. Creación dunha mesa galega de automoción, integrada polas 3 universidades galegas, o actual clúster empresarial e as centrais sindicais. Compromiso de todo o sector da automoción de non afondar na precariedade laboral, non abusando coa contratación de empresas de baixo custo, empresas multiservicios, EPT, centros especiais de emprego, etc. Aplicación do convenio sectorial ou da empresa principal a todos e todas as traballadoras do sector da automoción e impulsar un plan galego para a industria da automoción no que se recollen medidas de apoio ao I+D+I no sector, a especialización cara a produción de vehículos con maior valor engadido, a optimización dos procesos productivos, pulando polo aproveitamento das sinerxias entre as factorías principais e a súa industria secundaria. Como decía anteriormente, isto é algo que nos afecta, vimos de ver no último ano como bastantes empresas están a deslocalizar, marchando para Portugal, para Marruecos, e consideramos que en Galicia isto é un sector prioritario, posto que o noso sector industrial en boa medida depende de que se tomen medidas para poder continuar a produción automobilística no noso país. E, por tanto, solicitamos o apoio de estos grupos de corporación. Nada máis, gracias. Pola nosa banda, le manifestamos que apoiamos a moción nos términos no que se presenta. Non temos máis que decir, nos parece razonable, respetuosa e de sentido común. Por tanto, Grupo Socialista? Sí, por a nosa banda, decir que podemos coincidir en algunos puntos, pero discrepamos totalmente no 4. Con respecto ao punto 1, non temos esa competencia en exclusiva. O Goberno Socialista está a traballar no Estatuto das Industrias Electrointensivas, onde serán recollidos moitos destes plantexamentos. O problema de fondo para o sector industrial do noso país, no que se incluye o sector da automoción, é que a Administración que ten competencias para ele, a Xunta de Galicia, non desarrolla políticas industriais. O desleixo da Consellería e do IGAPE están a padecer en Alcoa, Ferro Atlántica, nas Pontes, nos Asteleiros. O Goberno de Pedro Sánchez, por a contra, está a intentar solucionar a crise industrial. Por 2 anos con Alcoa Coruña, se está a traballar en Alcoa Santiago e vamos con unha transición ecolóxica xusta que afectará a comarca de Ferrol e o Real. Por a nosa parte, decir que o noso voto será abstención.
Perdón, unha relación sobre ciencia con 1 e o 4. Sí, que no 1 e o 4 discrepábamos, sí. O 4 é a creación dunha mesa galega da promoción. Sí. Vale. Sí, sí. Bueno, nos en este caso, lo que ten que ver con esta moción, en realidad, non é un texto que presentáramos nós, sino é un texto que nos presentamos, que nós, en realidad, somos o vehículo para presentar a moción, e, por tanto, non hai lugar que nos podamos transaccionar aquí nada do que ten que ver con esta moción. Por tanto, creo que o que temos que fazer entonces é someter a votación, non é que están fixadas esas posturas, non? Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Pois aprobase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista. Punto número 7, moción do BNG sobre o 25 de novembro. Ten a palabra para a defensa desta moción a Concelleira de Benestar Social, Maribel Poisa. Boa tarde. É certo que temos dado pasos adiante con velocidade na visibilización da violencia machista, pero aínda fica moito por facer. Polo que é clave aumentar os recursos disponibles e é clave tamén visibilizar todo tipo de violencias machistas. É preciso recoñecer a importancia e a gravidade das violacións e agresións sexuais na nosa sociedade e a insuficiencia nos recursos de intervención e atención. Segundo datos do propio Consello Xeral do Poder Judicial, hai un 80% de feitos delictivos que non se denuncian. Malia a isto, as denuncias teñen experimentado un incremento das agresións e as persoas expertas da cadea judicial e de atención alertan ademais dun incremento na súa brutalidade. Así mesmo, a Fiscalía Xeral do Estado alerta do aumento da violencia e os delitos de natureza sexual entre as persoas máis novas e o relacionan directamente coa preeminencia da pornografía nas redes sociais e como forma de educación e socialización sexual. A Lei Galega do 2007 inclúe a violencia sexual como unha forma de violencia machista. Porén, o Goberno de Feijóo non ten feito esforzos suficientes para desenvolver este marco e adaptar os recursos a todo tipo de violencia. Así mesmo, o Estado español continúa a incumprir o Convenio de Istambul e tamén o propio Estado de Estado, que prometía avanzar nunha definición da violencia machista que supere o enfoque patriarcal e reduccionista que a limita ao ámbito familiar e da parella. O Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Demandar a Xunta de Galiza o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamento do 2020 de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei do 2007 de 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Instar a Xunta de Galiza a demanda ao Ministerio de Xustiza de implantación do xulgado específico de violencia de xénero. Demandar da Xunta de Galiza a mellora da atención e prevención da violencia machista e, particularmente, da violencia sexual, adoptando as seguintes medidas. Garantir a gratuidade de atención xurídica ás vítimas de violencia sexual por ser vítimas de violencia machista e impulsar unha campaña específica para informar da existencia deste recurso. Promover un programa específico de formación en materia de violencia sexual para todos os ámbitos profesionais que traballan na prevención e atención da violencia machista. Ámbitos sanitarios, policiais, administrativos. Construir unha mesa de traballo na que se avalíe, xunto cunha representación do ámbito judicial, policial e forense, a causística das denuncias en Galicia por agresión sexual, de cara a analizar posibles fallos na cadea de atendemento e intervir no seu baixo número. Desenvolver un protocolo específico de atención á violencia sexual, con especial atención ao ámbito judicial. Impulsar no campo da prevención e sensibilización da mocidade e comenzar por extensión, antes do remate do 2020, a todos os centros de educación secundaria do país
de obradoiros específicos sobre o consentimento co obxectivo de contribuir a superar a preeminencia da pornografía, a superar a preeminencia da pornografía como referente formativo da mocidade galega, así como a desenvolver as actuacións necesarias para incorporar contidos coeducativos transversais de superación da dominación sexual en todas as fases educativas. Demandar do Goberno Central as seguintes medidas para avanzar no recoñecemento da violencia sexual como violencia machista. Demandar a introdución no marco legal do concepto de consentimento para mellorar a tipificación e tratamento da violación e das agresións sexuais, así como a consideración destes delitos como delitos de carácter público. Impulsar a aplicación da directriz do artigo 36 do Convenio de Istambul, que estipula que as autoridades deben adoptar todas as medidas necesarias para garantir que o sexo non consentido sexa tratado sempre como un delito. Modificar a definición estatal de violencia de xénero de acordo co Convenio de Istambul, de forma que a violencia sexual sexa recoñecida como tal, como xa fixo a Lei Galega no ano 2007. E, por último, desenvolver as actuacións legais de organización necesarias para que os delitos de violencia sexual sexan instruídos nos xulgados exclusivos de violencia machista e transferir a Galiza os recursos orzamentarios necesarios para esta adaptación. Gracias. Gracias. Por parte do Partido Popular. Por a nosa banda, vamos a manifestar que nos este ano decidimos non meter unha moción porque defendemos absolutamente que a violencia de xénero o que temos é que unirnos todos, tanto políticos como todos os sectores sociais, e deixar de pelexar cada un ou ter distintas posturas que ao final non nos levan a ninguna parte e moito menos favorecemos as mulleres que viven e teñen que sufrir esta lacra. Con esa mesma intención, esta mañán intentamos, sendo consciente de que podía ser un tema prematuro, pero aproveitando que ayer os grupos que teñen representación da Diputación de Ourense fixeron unha declaración e acordaron unha declaración institucional conxunta por o día 25 de novembro, pedíamos facer tamén esa declaración institucional aquí, non foi posible, porque un dos grupos con representación neste Concello non estuvo de acordo, entre que na Diputación Provincial, tanto PSOE como BNG, non puxeron ningún problema e estiveron completamente de acordo nesta declaración institucional, e a iso me refiro con que é unha pena. Nos vamos a apoiar as mocións, a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Sí que vamos a facer algunha puntualización de algún dato nada máis, sin querer afondar nin en razóns, nin que sí, que non, porque todo o que se faga e todo o que teñamos que facer dende todas as administracións está claro que é pouco. E é pouco porque estas 52 mulleres asesinadas que van ao longo deste ano non lo dicen. Por tanto, nese sentido, sí, vou a dar lectura por parte do meu grupo, igual, porque a nosa intención desa declaración, porque a solidaridade con todas as vítimas e as súas familias, lembrando a todas e cada unha das mulleres que foron asasinadas polos seus parentes ou exparentes ao longo deste ano, os fillos que quedaron orfos, así como tamén o seu pesar polo asesinato daqueles fillos co único fin de facer sufrir as súas nais. Tamén reafirmamos o noso compromiso coa igualdade real entre mulleres e homens e a eliminación de toda a violencia que se exerta contra as mulleres polo seu feito de selo. Queremos seguir loitando contra a violencia de xénero, queremos seguir na loita contra a violencia de xénero, que non é unha cuestión de ideoloxías, como decía, é unha realidade social porque convivimos e que debemos combatir unidos. Por iso rexeitamos cualquier tipo de utilización partidista dunha cuestión que nos debería unir a todos ao redor das vítimas. Exiximos o efectivo cumprimento do Pacto de Estado contra a violencia de xénero por parte de todas as administracións implicadas
así como a inmediata reactivación da Comisión Parlamentaria no Congreso dos Deputados para facer o seguimento do pacto coa periodicidade que necesita un acordo destas características. E declaramos que, mentre haxa unha súa víctima de violencia de xénero, a prioridade ha de ser mellorar a súa protección e a resposta que ofrecemos dende os poderes públicos. Esta é a nosa declaración e a nosa manifestación para estas mocións e co gallo do día 25 de novembro. Respecto a que decía que o goberno de Feijóo, se non quero facer unha puntualización polo punto 1 e o punto 2 simplemente non nos quedou claro ao que se refiren, que seguramente sexa un problema de transcripción ou de pouca extensión. Cando dicen que o goberno de Feijóo e os gobernos da comunidade non fai o suficiente dende a comunidade autónoma na loita no investimento para a loita contra a violencia de xénero, eu quero defender que é unha das comunidades autónomas que seguramente sea insuficiente, porque morreron as cifras, tal como se recollen estadísticamente, dicen que 3 mulleres, morreron 5 mulleres este ano. Para min son 5 víctimas de violencia de xénero, os seus orfos, que tamén son víctimas de violencia de xénero. Por lo tanto, todo o que se faga, todos os millóns de euros que hai encima da mesa non foron suficientes para evitar isto, o cual non quero facer ninguna defensa política ni partidista, ainda sendo a representante e portavoz do Partido Popular neste momento, pero tamén quero defender o que faremos, ainda que insisto en que foi insuficiente. 5 aquí e 52 a última foi ayer, non recordo exactamente a localidade, é o mismo, doi exactamente igual, porque cada muller que morre, cada fillo que morre, cada fillo que queda orfo, é un orfo de todas nós, de todas as mulleres desta sociedade e tamén dos homens, porque tamén os homens, a maioría dos homens, gracias a Dios neste país, tamén son homens moi comprometidos e implicados coa loita na violencia de xénero. Non vamos a tampouco discriminarlos aí e vamos tamén deixar ter a súa parte de solidaridade co que nós sufrimos como mulleres. Entón, dentro deses investimentos, no punto 1 dicen que se sitúe como mínimo do 1% do total e así dotar de suficientes recursos que se rectifique a línea de incumprimento da Lei 11/2007, onde a lei non se está incumplindo. Non estaremos sendo o máis eficaces ou non chegaremos, pero non incumplimos a lei. E neste ano 2019 o investimento, o orzamento era de 1,19% máis do que se había incrementado respecto ao ano anterior, e dicir, vamos incrementando. Que xamos deixar fixado o mínimo dun 1%, nos parece ben. Creo que incluso temos que ser exigentes vou decir, combativos neste sentido, porque insisto en que todo está sendo pouco. Toda a inversión que fagamos para protexelas, toda a inversión que fagamos en educación, que é onde máis temos que incidir, na educación, porque solamente desde a educación vamos a erradicar esta lacra. Solamente desde onde os nenos máis pequenos empecen a ter conciencia do que é a violencia de xénero, a violencia en xeral, pero a violencia de xénero en particular, das consecuencias que ten, só aí vamos a conseguir realmente unha igualdade real. Mientras tanto, por moitos cartos que poñamos encima da mesa, non estamos chegando a eso. Vostede ponía exemplos do que se está a vivir na nosa mocidade neste momento, das confusións, dos cambios de roles que teñen, das confusións do que son as súas propia imaxe, como ten que protexer e deben facer respetar a súa imaxe. Que hoxe, por algunha razón, en algún momento nos equivocamos e non é normal que as rapazas vexan como normal, pois que como me quiere mucho, me pide el teléfono e eu se lo doy, le doy as contraseñas porque iso non é normal e nós, seguramente, por a idade que temos e por o que xa combatimos e porque o que xa combateron outras moitas antes que nós, en algún momento nos tuvemos que equivocar para que ese tipo de amor e relacións tan tóxicas e perigosas hoxe en moitas rapazas do noso país, de todo o país, non só de Galicia, se tomen como normal. Por eso incido en que todo o que invirtamos e todo o que poñamos, sobre todo en educación, non só en combatir, sino en educar, dende as edades máis tempranas, está claro que é pouco porque non estamos chegando e non o estamos facendo ben. Entre as cousas que si esta comunidade autónoma e por eso decía que non incumplimos
a reunión de 2007 estamos facendo, podo empezar a nombrar algunhas, seguramente vostede a sepa tamén como a mí, como concelleira de Servicios Sociales e Igualdade deste Concello, e temos reiterado e vamos a seguir reiterando que ni un paso atrás en contra da violencia de xénero. En este marco, o Goberno actual da Xunta ven levando a cabo o continuo desenvolvemento de importantes medidas como a atención psicolóxica das mulleres, o programa de atención psicolóxica ás mulleres que sufren violencia de xénero para os menores, así como outras persoas dependentes que vivan ou padezan estas situacións de violencia de xénero. Temos as gardas nos xulgados, temos as gardas tanto psicológicas como de asistentes sociais para atendelas en cualquier momento, en cualquier circunstancia, en cualquier lugar de Galicia. Está empezándose a traballar en algo pioneiro e está dando bons resultados, e sigo insistindo, e neste caso tamén o digo como personal profesional nese sentido, tamén somos insuficientes. É certo que temos que ter moitísimo máis ambición e chegar a máis, porque necesitamos chegar a máis, porque estas mulleres tienen que se sentir en todo momento arroupadas, entendidas e escoitadas especialmente por personal especializado. Evitar sempre a victimización secundaria que moitas veces sufrían, porque vemos que nestas 52 víctimas que sufren, efectivamente, nestas 52 víctimas, non quero decir o dato porque penso que me vou equivocar, pero creo que 43 non habían presentado denuncia, nin tiñan ninguna denuncia previa. E iso moitas veces é para evitar esa victimización secundaria que cando chegan a poñer as denuncias en moitos lugares, en comisarías, en donde sexa, se as cuestiona. Non se as escoita, sino que se as cuestiona. E iso é algo que tamén temos que incidir. Temos que seguir incidindo, xa non solamente falo aquí da educación dos nenos, sino tamén na educación nosa como profesionais de todos os ámbitos, porque seguramente moitas veces nos podemos equivocar, un policía se pode equivocar ou a tomar unha declaración, un xuiz se equivoca ou a facer manifestacións, un abogado se equivoca ou a facer cuestionamientos, e moitas veces o mellor tamén o personal psicólogos ou asistentes sociais se equivocan ou a recoller ou escoitar os datos e non dar o espacio suficiente a estas mulleres para que se podan expresar. Entón, isto que nos parecía tan importante está en marcha posto polo Goberno de Feijóo. E non é para presumir, está en marcha porque é necesario. Sexa Feijóo e sexa quen sexa, o que estuvera. Pero sí que queremos, neste caso, como portavoz do Partido Popular e representante deste grupo, insistir en que non é certo que non estemos incumplindo a lei 11/2007 ou que non fagamos o suficiente, ou que non estemos facendo o que temos que facer. Insisto, pode non ser o suficiente, pero é que hai. Constituíuse a rede de entidades locais contra a violencia de xénero a través do convenio de colaboración coa FEGAM. Actualmente están adscritas 205 entidades. O tema de personación da Xunta de Galicia por o exercicio de acción popular nos procedementos penais en caso de morte por causa de violencia de xénero. A posta en marcha do Centro de Recuperación Integral para as Mulleres Víctimas de Violencia de Xénero, CRI. A constitución do Observatorio Galego da Violencia de Xénero. A constitución da Comisión Asesora de Publicidade Non Sexista. O plan de dinamización das mesas locais contra a violencia de xénero, a primeira APP para víctimas de violencia de xénero de Galicia, o ESCAPE. Modificouse a Lei Galega de Violencia de Xénero na que se inclúe como forma de violencia a trata de mulleres e nenas con fins de explotación sexual e se garantiza por lei que o prazo para solicitar as axudas económicas periódicas para mulleres víctimas de violencia de xénero están aberto todo o ano. O programa iniciouse o programa de apoio e inserción laboral de mulleres víctimas de xénero, o de que se fixo o decreto de formación e igualdade e prevención en loita contra a violencia de xénero do personal de administración da Comunidade Autónoma de Galicia. Se creou o primeiro plan galego de igualdade no ámbito educativo que sirve de referente a todos os centros educativos para abordar o tema da coeducación e a prevención da violencia de xénero. Creouse o protocolo de coordinación e cooperación institucional frente a violencia de xénero. Fixose a campaña de prevención e detención da violencia de xénero nas comunidades veciñais e se sigue facendo. Se crea a primeira APP tamén contra as agresións sexuais, agresións OFF, a campaña e se puxo en marcha tamén a campaña de prevención de actuacións anti o acoso sexual nos lugares de traballo dirixida aos colexios profesionais. E neste ano 2019, concretamente, como le decía, a asistencia integral dos orfos das víctimas de violencia de xénero
Creáronse máis vivendas tuteladas especializadas para mulleres de vítimas de violencia con enfermedade mental, perdón, esta creouse especificamente neste ano, as que sufren enfermedade mental. Creouse vivenda tutelada especializada para mulleres vítimas de trata con fins de explotación sexual. Ampliáronse as axudas económicas periódicas para mulleres vítimas de violencia de xénero, o que inclúe como potenciais beneficiarios por primeira vez as vítimas de violencia vicaria ou por interpósita persoal, é dicir, aquelas mulleres que padecen o asesinato dos seus fillos ás mans do maltratador, ademais de ampliar os tramos destas axudas segundo o IPREM. Creouse tamén o puxose en marcha o programa do bono de alugueiro social para as vítimas de violencia de xénero, a quenda de garda psicolóxica que me refería ao principio especializada e permanente para mulleres e os seus fillos, a quenda de garda tamén, como decía antes, as traballadoras sociais para tener tamén as mulleres e aos seus fillos, e se puxo en marcha a orde de axudas para os concellos de tratación de mulleres vítimas de violencia de xénero. Seguramente insuficiente, insisto, porque 52, unha é insuficiente todo o que facemos, 52 é unha barbaridade. Está claro que necesitamos que o Convenio de Estambul, o Pacto de Estado, comece a andar de novo, escollamos outra vez a senda que tiñamos de consenso, como tuvemos no momento que se chegou a ese gran pacto de Estado, ese acordo en contra da violencia de xénero de todas as forzas políticas que formaban parte nese momento, e por a nosa banda nada máis que decir, moitas gracias. Sí, unha pregunta, vamos votar as mocións independentemente ou na reflexión? Con respecto á moción plantexada por ONG, non vamos ter problema en apoiar a os temas plantexados. Con respecto á intervención da compañera do Partido Popular e por alusións, quero deixar claro que non apoiei a declaración institucional que si se fixo co apoio de varios grupos políticos, entre eles e da Diputación, porque onde se tiña que haber acordado, e cando se fai unha declaración institucional, é aquí, independentemente a Diputación e outra institución, non comparto os termos plantexados, parece moi blandita que a liña que sigue o proceso da violencia de xénero, por exemplo, o punto 3, para pôr unha idea, para que nos fagamos unha idea, non é unha cuestión de ideoloxía, si é unha cuestión de ideoloxía, nós non pactamos con vos, ustedes sí. No punto 4 exige o efectivo cumprimento do Pacto de Estado, con vostedes estivo paralizado. Eu atesto non podo aceptar este tipo de declaracións blanditas e de postureo ante 5 ou 25N, e por eso me neguei a aceptar o que se plantexei, foi que podíamos eliminar algúns puntos e engadir outros, que non se aceptou, non pasou nada, pero sí que quero deixar. Con respecto a isto, todo por feito, que non hai ninguna proposta de transacción, por parte de ningún dos grupos para aprobar a moción, e, por lo tanto, sometemos a votación. Por alusións que responder. Que estoy intentando non facer intervención así, porque senón al final, para no, pero vamos, pero un par de minutos para non se pode enmendar, para pechar a que había, por eso facía outra proposta. Pero mire, te vou a decir unha cousa. O tema das cuestións de ideoloxías e partidistas, que en toda a miña intervención pretendía de ninguna maneira entrar aí, pero eu vou a decir porque vostede personalmente leva buscando moito tempo contra este partido, e eu vou a decir claro, eu non sei con que pactan vostedes pactan con independentistas, con asasinos e con demais condenados por temas de ETA. O PP do Partido Popular. Por favor, e a nos consta, e llevamos os términos utilizos Os términos utilizados. Por favor, hai que son homens volos. Zaida, por favor, hai un número de palabras, en este caso, para todo o Partido Popular, que Pero hai unha intervención de 2 minutos e despois te terás outros 2 minutos para poder contestar, para que procedamos a votar. Justamente imos a apoiar, aunque tamén consideramos blandita en este caso, e é noso problema e nosa decisión aprobada. Tamén nos costa facelo cun partido que expresa a máxima violencia de xénero contra as mulleres, porque utiliza os cartos dos parados e das familias para ir a prostíbulos. Con eso, yo digo todo. Bueno, eu pediría que nos teñamos a moción,
Durante 2 minutos para o turno de réplica. Primeiro, quero deixar claro que eu plantexei o concelleiro do BNG que me chamou por o tema da declaración institucional a posibilidade de facer outro tipo de acordo. E díxose que non supoño que por indicacións da persona que plantexaba, que era a concelleira do Partido Popular. Ben, con respecto a algúns tipo de calificativos que se acaban de pregar aquí, non vou entrar. Eu que sí que teño claro que o Partido Socialista non pacta con filofascistas. Igual que as raíces teñen no mesmo sitio. E todo isto é má pregunta. Bueno, eu para rematar co tema da moción, efectivamente, as xestións fixos o primeiro teniente alcalde e portavoz do Grupo Municipal do BNG para a mediación destos. Todo o mundo coñece e sabe que, bueno, as declaracións institucionales requiren o aprobamento, a aprobación, e estar de acordo todos os grupos, e que, por tanto, non há lugar a transacción e demais, e, por tanto, que cando veñen aquí se veñen, supón, consensuadas para poder facerse así, o feito de que non houbera consenso para facelo, significa que non se deu a declaración institucional e, por tanto, que son as mocións que se defenden, que son as que pasaremos a votar agora. En primeiro lugar, esta moción do BNG, que pasaremos a debatir, a moción do Partido Socialista, tamén sobre este mesmo asunto. Por tanto, votos a favor da moción do BNG e apróbase por unanimidade de todos os grupos. Pasamos entonces ao punto número 8, moción do PSDG-PSOE sobre a Lei Internacional contra a Violencia de Xénero. No ano 1999, a ONU declarou o 25N como Día Internacional de Eliminación contra as Mulleres. Dende entón, a loita continua. 52 mulleres asesinadas no que vai de ano, e ainda non remato. 1028 desde que temos registros. Compre, pois, renovar esforzos continuamente para erradicar esta vulneración dos dereitos humanos. A violencia machista non ten unha cabida na sociedade que aspiramos a ser nin na democracia que queremos consolidar. Protexer as víctimas é unha obriga. Os avances legislativos, ainda sendo significativos, non son suficientes e resulta imprescindible optimizar o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero de 2017. Unha sociedade decente ten que ser garante dunha rápida e efectiva resposta ás mulleres que sofren violencia, así como tamén aos seus fillos e fillas, xerando os mecanismos necesarios para conseguir. Por todas estas razóns, vai ser necesario renovar os esforzos contra a violencia machista, mantela como prioridade política e democrática e illar os violentos e a quen lles dé a cobertura política. No novo escenario político que nos enfrontamos, a conmemoración do 25N cobra especial relevancia. A ultradereita fai cousas propias da ultradereita, co consentimento da dereita conservadora e daqueles que se definían como liberales. O discurso de Vox é atroz, a actitude do PP de Ciudadanos indignante. Hoxe, o cobarde Ortega Smith, nun novo alarde de altanería e indecencia, a que xa nos terá acostumbrados, por certo, ignorou as protestas dunha víctima de violencia machista. E digo violencia machista porque é o que é. Non violencia intrafamiliar, como lle queren chamar aqueles e aquelas que o único que pretenden é ranquexar os asasinos que día tras día se cobran a vida de unha muller só polo feito de ser. Por lo tanto, esta loita ten hoxe máis sentido que nunca. Hoxe quero recordar tamén unha cita que fixo Mabel Alonso en Twitter. Mientras gobernéis con, y gracias a Vox, esto es mentira. Por todo, cando queda exposto, vimos a propor o Pleno da Corporación de Madrid a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reforzar e poñer en valor dentro do Concello de Madrid as medidas contidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero no marco das súas competencias, así como o seu seguimento, co objetivo de combater a violencia contra as mulleres. Segundo, manter un firme compromiso con igualdade de xénero, os dereitos das mulleres e a erradicación de calquera tipo de violencia contra as mulleres, dando prioridade a estas cuestións. Terceiro, velar porque existan os recursos económicos adecuados para a aplicación dos instrumentos de loita contra todas as formas de violencia, sobre todo a violencia contra as mulleres. Cuarto, manifestar a nosa repulsa máis enérxica a todas as formas de violencia para as mulleres, o noso compromiso coas vítimas e declarar este municipio tolerante cero cos maltratadores. Quinto, expresar o rexeitamento a calquera posicionamento político que propugne a negación de existencia da violencia de xénero ou rexeite a maioría das políticas públicas enfocadas a súa total erradicación. Sexto, publicar as medidas e proxectos levados a cabo cos fondos do Pacto de Estado no portal de transparencia municipal. Sétimo, apoiar as organizacións e grupo de mulleres e os defensores dos dereitos das mulleres que actuaron como catalizadores e líderes dos avances legislativos e políticos na última década, no que respecta á evolución e á práctica dos dereitos das mulleres. Por tanto,
No marco do reforzo das iniciativas para combater esta violación dos dereitos humanos desde este Concello, comprometémonos a impulsar a aplicación da Lei 11/2007 do 27 de xunio para a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como as estrategias e plans a nivel autonómicos vixentes en coordinación con todos os poderes públicos. Necesitas. Pois ten a palabra para fixar posición a Conselleira de Benestar Social, Maribel Polosa. Evidentemente imos a votar a favor da moción do Partido Socialista Galego e nada, simplemente decir que creo que aquí o que temos é que unir forzas, evidentemente, entre todos para combater esta lacra, non entrar en liortas e sí, é verdad que cada administración ten as súas lagunas e que nós, cada un como grupo político, estamos na obriga de ver esas lagunas e de comunicarlas e de contarlas. Nada máis. Vamos a seguir loitando pola muller, vamos a seguir loitando por esos nenos e por esas nenas e vamos a traballar todos juntos de todo o que podamos. Gracias. Por parte do Partido Popular? Pois por parte do Partido Popular me sumo absolutamente ao que acaba de decir a concelleira de Poisa, como muller, como portavoz do Grupo Municipal Popular e como veciña de Allariz neste momento, creo que este é o camiño e o camiño é o que nos une, porque nos une moitas cousas máis das que nos separan e, sobre todo, neste tema, deixei claro na primeira intervención que non teño máis que decir. Por parte da Cruz. Bueno, pues sometemos entonces a votación a moción do Partido Socialista sobre o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Todos a favor. Nos aprobase por unanimidade de todos os grupos da Corporación Municipal. Estamos a momento de robos e preguntas. Non hai ningún robo, ninguna pregunta presentada por escrito. Non sei se hai algún. Sí, estamos en Buche. Reiteramos a petición que fixemos no último pleno, el día 22 de outubro, onde suscitábamos as memorias e a documentación administrativa dos 3 proxectos do IDAE e non se... Están a disposición? Non se nos comunicou nos seus pero simplemente era reiterado para que nos poden enviar para poder velo e demais. Vale, agradecemos entón iso e, bueno, pude non haber preguntado antes tamén, pero non me deu tempo a mí. Despois que se actualice a página web e se colguen todas as ordenanzas municipais actualizadas que sen estar colgadas e non se poden consultar, é unha cousa bastante práctica e que moita xente o bota en falta porque nos pregunta e, bueno, les tira a buscar o papel cando hoxe temos esas ferramentas tan maravillosas que fixose esa modificación da página web. Creemos que, bueno, cambiou un pouco o estilo e incluso a nós nos costou un pouquinho a tocar certas cousas porque nos sentíamos un pouco perdidos, pero bueno, eso. E logo que as mesmas actas que nos faltaban e que pedimos que se actualicen, que tamén están sin colgar do ano 2017, as actas de Xunta de Goberno, que é un pouco que nos facilitarnos facer de maneira máis exhaustiva a nosa labor de oposición como control e fiscalización do Grupo de Goberno, nada máis. Por parte do Partido Socialista? Bueno, non hai nada máis. Non sei se porque non tes voz ou porque nada. Pero bueno, en todo caso, levantamos entonces, se non hai ninguna cuestión máis, ás 21:51 horas da noite, pois esta sesión correspondente ao 27 de novembro de 2020.